concello de Zas, no lugar de San Martiño, ai eu disfruto da aldea, estou hecho melloriño. Iso será melloriño, pero non te desmare, non é como a Laxe, que é o meu fogare. E será o teu fogare, pero en Laxe hai moita xente, prefiro a tranquilidade e silencio que aquí se sente. O silencio que aí se sente non é igual que a liberdade, ver o mar eu cada día e sentir felicidade. E sentir felicidade e tamén aquí na aldea. Moi felices nos estamos, nos hai alma sempre chea. Nos hai alma sempre chea, eu prefiro estar en Laxe, pois se eu fora pra aldea non gozaría do mare. Todos estades ao voso e ninguén se decatou. Isto non nos leva a nada, cada quen ten o mellor. Sexa costa ou interior, pero que máis dará iso? O auténtico fogar é no que estás cos amigos.